Bueno, bo día a todas e a todos. En primeiro lugar, agradecer a FEGAMP pola organización da xornada e tamén ao Concello de Santiago pola cesión do espacio aquí no centro Cersia. Eu son Miguel Varela da empresa Teimas, adicada a facer tecnoloxía no sector da xestión de residuos, pero actúo nesta xornada un pouco como moderador en representación do Laboratorio de Ideas sobre Residuos. O Laboratorio de Ideas sobre Residuos, do que son fundador xunto con Benito Blanco, que falará agora da consultora A+, basicamente o que pretende é xenerar un grupo de debate multidisciplinar entre xente do sector, intentando un pouco avanzar a consecución de obxectivos, regularización de estatísticas sobre lixo, control da rastrexabilidade, etc. nese sentido. Dende o Laboratorio de Ideas de Residuos tiñamos idea de montar unha xornada sobre fiscalidade ambiental baseándonos en varios aspectos que dende a Unión Europea se foron destacando con respecto á situación a nivel estatal na xestión de residuos domésticos. Un estudio da Unión Europea de febreiro de 2017 analizaba as políticas fiscais ambientais dos 28 países membros, 28 países, entre os cales hai algúns de recente incorporación, como pode ser os países do leste, Rumanía, Bulgaria, etc., e daba un tirón de orellas, por non dicir un suspenso, á situación da fiscalidade ambiental española, que era a máis baixa, a terceira máis baixa da Europa dos 28. Por outra banda, como vos sabedes moitos de vos, en maio deste ano a Comisión Europea aprobou tamén un ambicioso plan para fomentar a reciclaxe. O obxectivo final é que no 2035 haxa unha taxa de reciclaxe de residuos urbanos do 65% e unha taxa de verquido inferior ao 10%. Hai uns fitos paulatinos e no ano 2020 temos que chegar a unha taxa de reciclaxe a nivel estatal do 50% dos residuos domésticos. 2020 que parece un horizonte moi lonxano, pero é dentro de 2 anos aproximadamente. E finalmente, fai 2 meses, en setembro deste ano, outro estudo que realizou a Comisión Europea situou a España dentro do furgón de cola dos países en canto a reciclaxe de residuos domésticos. En concreto, definiu 13 países nos que había que facer unha serie de actividades, facer unha serie de tutelas se queríamos chegar a conseguir os obxectivos do ano 2020, entre os cales estaba España. Dende logo que dende a Unión Europea, a parte de medidas como a involucración da cidadanía, a mellora das instalacións, etc., se está facendo un fincapé en concreto no caso español para que se aumente a fiscalidade de residuos, se aumenten as taxas de verquido, etc., como xeito de conseguir realmente os obxectivos de reciclado que están fixados. E diso vamos a falar nesta xornada na que contaremos coa participación, eu penso que, de persoas que nos van a aportar unha visión moi importante ao respecto da fiscalidade de residuos. A organización da xornada será deste xeito. Por un lado, empezará falando Benito Blanco, da consultora A+, que nos vai dar un pouco unha visión á vista de paxaro da xestión de lixo no eido local. Sobre as 11 aproximadamente entrará, digamos, que a ponencia máis importante da xornada, que é de Ignasi Puig, da consultora END Medio Ambiente. Sen dúbida, END, en concreto Ignasi, son as voces máis destacadas a nivel de economía, política fiscal, medio ambiente, xestión de residuos, polo menos a nivel estatal e tamén a nivel europeo. Sobre as 12 faremos unha paradiña para tomar un café 20 minutiños e despois contaremos con María do Concello de Coruña e con Miguel Ángel Santirso da oficina tesoureiro da oficina de recaudación de tributos da Deputación de Pontevedra, que nos falarán do que están a facer no eido local, tanto a nivel provincial no caso da Deputación como a nivel Concello no caso do Concello de Coruña con María. Se vos parece, reservamos un espazo para debate entre a 1 e as 2 da tarde aproximadamente, co cal todas as preguntas que teñades as guardamos para ese momento e esperamos que isto sexa, que teñamos un debate que sexa participativo e que todo o mundo saque información de interese para a aplicación nos seus concellos ou na súa actividade. Así que, sin máis, pasamos á primeira charla da xornada, que ven a cargo de Benito Blanco. Benito Blanco é un profesional destacado no ámbito da xestión de residuos de Galicia, leva máis de 17 anos traballando no sector da xestión do lixo, para AP+, Novotec, consultores, etc., traballou en máis de 200 proxectos relacionados con planificación, auditoría, consultoría, enxeñería, etc. dentro do eido da xestión de residuos
E, ademais, pois, é fundador do Laboratorio de Ideas de Residuos, do que nos falará tamén agora un pouquiño, así que, sin máis, pois, adiante, Benito. Gracias. Como decía Miguel, bueno, ambiciosamente tal vez, a dinámica da xornada pretende mostrarvos as ferramentas que existen, as virtudes que pode ter unha fiscalidade aplicada na xestión de residuos para os concellos galegos neste caso. Creemos que é un tema de actualidade, creemos que é un tema que pode levantar gran expectación, e por iso queríamos desgranar un pouco todas as claves que pode supor atender a esta nova perspectiva. Inicialmente, eu vou falar do marco xeral que temos agora, un pouco esas perspectivas de xestión que se nos poden abrir, onde rematarei deixando paso á utilidade que terá ou que deberá ter nos próximos anos a fiscalidade aplicada na xestión de residuos en Galicia. Atenderemos as vosas consultas, por suposto, como pretendíamos en todas as ponencias que estamos a dar, en todas as intervencións onde o LIR tenga ocasión de participar, e simplemente sumarme aos agradecementos que por suposto, a FEGAM e a todos os poñentes que rapidamente, xentilmente, quixeron estar aquí connosco para un pouco mostrar esta temática que vamos a desligar. Autopublicidade, sin máis, como xa Miguel o fixo moi ben, pois casi me aforro decir de onde veño e que estou facendo, non? A figura do LIR, que tamén quedou patente, que intentamos focalizar sobre datos concretos, xustificados, un espacio de debate, reflexión, que todo o mundo poda ter ese coñecemento que por existir non deixa de ser importante. Este é o problema. Empezo por esta foto ou por fotos similares cando teño intervencións deste tipo para facer un pouco esta introdución do que supón a xestión do lixo, xestión eficiente ou ineficiente, non sei. Esta foto podría dar lugar a moitos comentarios, non? Podría dar lugar a unha reflexión positiva ou negativa, como digo. Os argumentos para xustificala poden ser varios, pero isto existe. Isto é unha situación cotiá en algúns sitios, non vou decir evidentemente onde, ainda que ao mellor algún si o ve identificado. Se fose así, tampouco se vai ocultar. Isto é Galicia, non? Pode ser outro territorio, evidentemente, pero isto pasa. Con este fío argumental queremos empezar a desenvolver toda a ponencia que me toca. Falamos desas taxas de xeración actualizadas para Galicia que actualmente están en 1 kilo e 1/8 por habitante día, produción de lixo total por habitante día, como digo, de calquera cidadán galego, media entre ambientes rurales e urbanos. Isto equivale a 411 kilos por ano. Hai 3 anos estábamos a falar de menos de 400. Entón, primeira cousa, as políticas de prevención funcionan ou non? Temos interferencias ou que está pasando? Porque isto parece que dende a crise empezou a tirar para arriba outra vez en canto a produción. Actualmente en Galicia estamos en algo máis de 1,1 millóns de toneladas totales. A gráfica que vedes abaixo non é equiparable a eso, simplemente é a estatística concreta de un modelo de xestión que é capitalizado por Sogama, que atende a máis do 80% dos concellos galegos, donde vedes, esa inercia tamén, que actualmente no ano 17 estaba próxima á recepción de 800.000 toneladas, desas millón e algo. Como se distribuye esa produción que temos? Esta foto sigue sendo a que está vixente. Esta foto, digo, o gráfico, evidentemente, pertence a caracterizacións do ano 2009, vale? Teóricamente non debía ter mudado en exceso, pero sí se pode apreciar por distintas expectativas, distintos estudos que se estuveron a facer, que podía estar variando particularmente en algúns dos fluxos de residuos. A materia orgánica, a fracción de bioresiduos podría estar un pouco máis elevada, outras fraccións selectivas podrían estar un pouco máis baixas. Evidentemente, con esta reflexión, o que quería mostrar tamén era que a importancia de coñecer o problema en canto a dimensionar de que estamos a falar é particularmente importante. Un estudo de partida onde non identifique
o obxecto, é dicir, canto hai de cada fracción, que estamos a producir, sin duda levará a erros na xestión posterior, sin dúbida. Estamos a falar de que, en grandes líneas, a mitade dos residuos que producimos nas casas son orgánicos, sí, pero deses orgánicos tamén haberá que contabilizar ou saber de que tipo son, os envases lixeiros saber que interferencias teñen, deso todo vamos un pouco a presentar datos a continuación. En canto a aportación selectiva, falo das fraccións que están habitualmente nas rúas a disposición dos cidadáns para aportar. Facemos unha comparativa entre España e Galicia para que vexades un pouco en que nivel estamos prácticamente a día de hoxe. É dicir, estamos por baixo, en xeral, en todas estas fraccións selectivas. En canto, estamos falando de aportación bruta. A aportación bruta significa o que eu entendo que teño que levar a ese contenedor e deposito. Vale? Evidentemente, aquí dentro hai certas interferencias, como pode ser a que se atopa máis que no resto de fraccións na bolsa amarela, nos residuos de envases lixeiros que deberíamos ter depositado nos colectores amarelos. De feito, dependendo tamén do ámbito territorial, podemos estar falando de unhas desviacións máis ou menos importantes en canto á presencia de materiais impropios que non son eses envases que se están buscando. En canto á situación actual respecto das operacións de aproveitamento deses residuos, non por repetilo outra vez deixa de ser máis ou menos certo, pero España está nunha situación hiperdeficitaria no cumplimento de obxectivos. Supoño que vos sona e que estades todos habituados a ver ese 30% máximo de reciclaxe máis compostaxe que se está a trasladar dende España, desde o goberno español, nas últimas estatísticas que aparecen no Eurostat, para evidenciar que temos un problema. Non só un problema derivado da opción de reciclaxe máis compostaxe, senón o vertido, como vedes, non é menor. Non damos salido dese estancamento do 50 e pico, 60% de vertido dende fai algún tempo. Se están teóricamente aplicando medidas para darlle a volta a estes números e converxer cos estados medianos da Unión Europea, pero a día de hoxe se presentan estas cifras. A día de hoxe son vixentes. A día de hoxe nos están chamando a atención, como decía Miguel, estamos nunha situación de alerta temprana, por decirlo así, en canto a 13 ou 14 Estados membros que non están a cumplir os obxectivos para 2020, é dicir, eso é pasado mañán, e non sabemos que vamos a facer. De feito, non hai ningunha folla de ruta clara por parte do goberno español para saber como revertir isto. Tamén quero facer a reseña obligatoria de que as comunidades autónomas, cada unha delas, terá que contribuir a darlle a volta a eses números. Non é un problema do Estado español, e punto, senón que el delega a todas as comunidades autónomas a contribución a eses números. E a situación de Galicia, máis ou menos con datos actualizados que se poideran obter, está neses valores. Chama a atención, pero porque nós temos en cabeceira unha planta de valorización enerxética importante, que nese apartado de valorización enerxética estamos por riba incluso da media europea, esas son comparativas coas medias europeas. Pero, estamos peor incluso en reciclaxe máis compostaxe que a media de España e en vertido, estamos por baixo da media estatal, pero sen converxer todavía coa expectativa europea. Isto é o que temos agora mesmo. Esta táboa que está abaixo son os obxectivos que marcaba xa no 2010 o Plan de Xestión de Residuos Urbanos de Galicia, donde xa viña referenciado un horizonte que era o limitante que tiña para 2020 de, por cada ítem, un obxectivo concreto. En este caso, reutilización e reciclado do 30% de residuos municipais, valorización material do 25, 55 para envases, etc., que tampouco estamos a converxer. Certo é que coa actualización no 2016 deste plan, e atendendo, por suposto, as directrices europeas que xa estaban chegando do paquete de economía circular, se lle deu unha volta a esa argumentación do plan para intentar acadar, polo menos,
en planificación ese 50% que nos estaban pedindo de cumprimento xeral para o 2020. Xa non falamos de anos posteriores que ahora vamos a ver. Pero, bueno, o que nos daba era que coa caracterización que víamos antes da Bolsa Tipo de Galicia, marcábamos unha serie de obxectivos distintos para cada fracción, para cada fluxo de residuos, para ter unha media total do 50. Isto que implica? Pois que, por exemplo, en materia orgánica, nos estamos autoimpoñendo unha obriga de, ao final, acadar unha valorización da metade de todos esos biorresiduos. Isto ahora mismo é absolutamente utópico. A pesar de que nos últimos anos se lanzaron, están tendo éxito moitísimas iniciativas de compostaxe tanto doméstico, efectivamente, como comarcal ou con outro nivel, para intentar fomentar esta separación inicial para valorizar, pero ainda así nos queda moito camiño que recorrer. Estes son os obxectivos que nos están poñendo. Isto é o que asusta, non a nós, non a outros Estados membros igualmente, pero vedes que na primeira liña estaba o que se marcaba, o que se derivaba da Directiva Marco de Residuos anterior, por decirlo así, que trasladábamos aos nosos obxectivos propios de acadar o 50 para o 2020, pero que ahora xa ven o ano 25, ven o ano 30, ven o ano 35, e cada un deles con obxectivos que van en escala. Se non vamos a chegar ao 2020, que xa prácticamente está recoñecido, e non sei como se vai a entender por parte da Unión Europea, non sei que vai a pasar nos seguintes anos. Hai unha especie de moratoria para determinados Estados membros no cumprimento en datas concretas, pero se ainda está por ver en que posición nos coloca. En concreto, tamén para residuos de envases, se marca tamén uns puntos máis, 5 puntos máis, para acadar particularmente en esa fracción. Co cal, esta é a situación que temos. Ademais, nos chegan máis requerimentos, máis obrigas, como facer a recollida selectiva de residuos perigosos do fogar para o ano 22, co que implica, e como se vai articular, porque, agora isto se leva adiante, basicamente, a través dos puntos limpos. Se somos capaces de facelos solamente así, tampouco che di moito máis por ahora, senón que terás que implantar a recollida selectiva deles. Vámoslo recoller na rúa con un contenedor específico, vai ser un porta a porta, que imos facer. Tenemos que falar da recollida selectiva de residuos téxtiles, igual que noutro caso. É un problemón o residuo téxtil porque cada vez aparece en máis cantidade nas caracterizacións, no lixo que chega ás plantas. E hai un tema importante, a parte do vertido, por suposto, que é que no ano 20, tamén, para os concellos maiores de 5.000 habitantes, se lles vai a obrigar a facer a recollida selectiva de biorresiduos. E no 2023, para todos. Tanto 20 como 23 están aí. Co cal, tendo en conta a situación actual na que se atopa Galicia en este ítem concreto, vai haber que facer un esforzo titánico para atendelo. Competencias municipais, aquí non me estendo porque, entendo que son coñecidas por vos, simplemente facer a reflexión das importancia que ten a asunción que debe ter os concellos de cara a esas competencias en materia de residuos. Hai certas obrigas que hai que atender, porque as marca a lei, e outras, son voluntades que concello a concello van incorporando para unha mellor xestión, incluída a fiscalidade, do que vamos a falar despois. Esta é un pouco a foto do que temos agora. Xestión de residuos representa unha das competencias máis importantes, evidentemente, leva moitos recursos, moita xestión derivada, tanto administrativa como humana, etc. As licitacións normalmente non parten dun dimensionamento previo axustado, é dicir, non hai demasiados estudos que soporten esa licitación. Non hai demasiados exemplos de servizos mancomunados. En moitos casos os concellos delegan a concesionaria toda a xestión administrativa, financiera, sin vinculación a obxectivos concretos limitantes. Salvo en casos puntuais, non existen sistemas de control a concesionarias. Os concellos moitas veces están absolutamente desamparados e cegos. E os costes de xestión que implican suelen ser elevados e ás veces non suficientemente axustados. Aquí interviría unha fiscalidade oportuna. Para falar desto, podería haber moitos exemplos. Nos acabamos de atopar con un caso onde o Concello, despois de facer unha auditoría, no noso caso, deuse conta
de que estaba absolutamente descontrolada. Descontrolada non na operativa, senón nas contas. É dicir, eles estaban pagando por un servicio que creían que máis ou menos estaba facendo, pero as contas económicas non cadraban. Entón, claro, din, pero isto, entón, que quere dicir? Que estamos perdendo cartos? Bueno, non pode ser que isto pase no ano 18. Isto tense que atallar antes, tense que articular antes, non? Entón, as preguntas que ten que resolver un concello, ou que debería un pouco ter na cabeza os residuos municipais son un problema ou non? No meu ámbito local, o sea, eu como concello teño un problema identificado cos residuos ou é unha cousa cotidiana? Pensei algunha vez en cambiar o modelo, aínda que non saiba facelo ou non teña ningún coñecemento. As motivacións que poden levar ese cambio, cales creo que son? Quero aforrar, quero ter algunha actitude cara a unha responsabilidade ambiental, a políticas sociais, integradoras, etc. Ata onde chegamos? Eu creo que esas son as claves, non? Repito, por un lado nos van a obrigar a empuxar, non? En certo sentido, e temos que responder como concellos ante a comunidade autónoma ante os objetivos que está a trasladar España. Pero tamén hai maneiras de voluntariamente poder acceder a isto, non? Hai exemplos donde concellos, que tampouco vou a nomear agora, cambiaron o modelo porque quixeron cambialo de cero e volver a empezar. Esos modelos existen. Hai outros concellos que integran políticas responsables cara aos cidadáns, que son transparentes absolutamente e que fan participar os cidadáns desas políticas. Eso existe. Que son a maioría? Non. A resposta non, pero que pode ser, sí, que se poden copiar e pegar experiencias de outros concellos de Galicia, claro, pero se estamos na era da información, eu creo que todo é viable, non? Cal é o obxecto, entonces? Atender a realidade que tes municipal no teu concello, establecer procedimentos de actuación e análisis que permitan ver como é esa situación, cales son os meus indicadores, cantos contenedores teño, son suficientes ou non, onde os coloco, para que fraccións, quen me aporta, quen non, quen produce, como composto, etc. Propoñer situacións alternativas de mellora, que deso vou falar nas seguintes transparencias, e alcanzar uns resultados, que se agarda que deben ser positivos, non? En canto a accións potenciais de mellora, pois eu creo que unha das cuestións clave é atender ao dimensionamento e capacidade de acollida do territorio. O sea, para min é fundamental non gastar máis do que se debe, falando en términos económicos, por exemplo, en contenerización. Pode haber outras estruturas, tipo unha recollida porta a porta, que haberá que estudiar, evidentemente, unha atención en áreas de aportación concentrada, e non unha atomización de contenedores por rúa. En canto a esa contenerización en acera, podería ser en carga traseira, en carga lateral, en carga superior. O sea, o mercado que se nos abre é infinito en ese sentido, pero creo que hai que atender á realidade que temos en cada municipio. Isto sí que non é copiar e pegar. Isto é atender a miña población se concentra deste modo, vive deste modo, e ten unhas pautas de consumo así, e non se queren desplazar máis de 50 metros. Pois non o sei. Pero isto creo que é clave. Vemos aquí algún exemplo, estes son algúns dos estudios que tivemos a oportunidade de facer. Aquí víamos simplemente como se comportaba a aportación da población por franxa horaria. Entón, atendendo a distintos barrios, pois vemos como a xente aportaba pola mañá, pola tarde, pola noite, e víamos que, efectivamente, salvo algúns picos raros, pois sí, bueno, iba normalmente en tendencia a elevarse. Tamén víamos, pois eso, como era a capacidade que estaba nese momento, en esa zona, digamos, proposta, que capacidade, que número de contenedores estaban a ubicarse en esa zona, e o comparábamos con cal era a recepción, a capacidade de recepción instalada e cal era a necesidade real. Entón, bueno, se vedes, tampouco vou entrar en detalles, as barras verdes son a capacidade que estaba instalada, fixera falta ou non. É dicir, non se correlacionaba coa produción de residuos que teóricamente se iba a depositar en eses colectores, que son as outras barriñas. Vale, entón, hai un sobredimensionamento en este caso da capacidade que tampouco é justificable. Como podes atenuar isto unha vez que o tes? Bueno, cambiando as frecuencias de recollida, tal vez,
pero, bueno, o inicial sería, se partimos de cero, pois, atender a este criterio. Estes datos son roubados da Deputación de Ourense, por exemplo, dunha ponencia que fixo fai pouco coa FEGAM o seu responsable de Medio Ambiente, donde vedes estas cifras, en cuanto a dimensionamento. Por exemplo, para a Bolsa Amarela estaba unha dotación de 36 habitantes por contenedor, cando ratios de referencia máis ou menos recomendables estarían en 80, e non baixar demasiado de aí, depende dos núcleos máis rurais ou menos. Nas outras selectivas, cunhas referencias de 250, máis ou menos, 200 e pico habitantes por contenedor, estaba en 100 e pico. O sea, había moita infraestructura de dotación de contenedores para a población que existía. Ahora, isto ten sentido ou justificación? Habería que analizar o territorio para ver a dispersión, sobre todo, que existe. Esta gráfica tamén me chamou a atención porque nos concellos adscritos á recollida na Diputación de Ourense vemos que, mentres que a población vai baixando, a contención nos últimos anos de bolsa negra, de fracción resto, subiu. Bueno, isto sí que non ten demasiada justificación, a priori. Vale? Que temos, por exemplo, modelos que, atendendo á idiosincrasia dese concello, esas expectativas que poden ser de mudar o modelo ou, bueno, atender a outras prácticas, pois están en funcionamento. Son catro tipos de recollida que mostran distintas variables que están vixentes ahora mismo en Galicia. Quero dicir, os modelos non son estanco, pero, ollo, temos que dar resposta á población, temos que ser consecuentes cos obxectivos que temos para trasladar, evidentemente, ao que se nos está pedindo, que ni máis ni menos que unha racionalización da xestión de residuos. Outra opción potencial de mellora, que sean próximos, accesibles, axeitados, pero que sean próximos. Non o sei, a foto que vimos antes de... A ver se son capaz... Donde está o iglú amarelo foi unha experiencia piloto que se fixo na Terra Chá, foi xa bastantes anos, donde non se lle deu a oportunidade a xente de, digamos, manifestarse sobre que modelo de contaminación querería, senón que se dixo, vamos a poñer en áreas estratégicas, a non máis de 1 kilómetro, pois estas áreas, vale? Donde en vez de un contenedor de carga traseira, por exemplo, amarelo, pois puxemos iglús de 3.000 litros. Bueno, pois, sin coñecer nada máis, esa población respondeu. E dixo, oye, pois, ben, que se poñía aos lados das iglesias, do supermercado de parroquia, etcétera, etcétera, e funcionou. Quero dicir, non porque estén máis próximos van a funcionar, si aporta comodidade, evidentemente, sobre todo para determinada población, franxa de edad, etcétera, etcétera. Pero, bueno, é un tema, evidentemente, a avaliar, non? Outra cousa que falamos é da adecuación, é dicir, contenedores que non estén mantidos, non estén limpios, como poden ser ese exemplo da foto de aí ou outros, non invitan á participación tampouco. Isto é un problema que parece ou pode parecer menor, pero enfrente da miña casa, por exemplo, hai contenedores, un ou outro, donde a xente sistemáticamente abre un e non abre outro. Xa vai cunha bolsa, por desgracia, e abre un e non abre outro. Por que? Pode ser porque este máis sucio un na parte onde vou coller camao? Pode ser. Pode ser. Pois xa non invita. Ainda que tes esa obriga, e que ten un pedal, pero, bueno, todo influe. En canto a ratios de referencia, podemos estar falando para a fracción resto bolsa negra de 100 metros aproximadamente. Aquí vemos dúas estadísticas para a bolsa negra e vidrio na Diputación de Ourense tamén, porque vexades un pouco a correlación co porcentaxe de persoas que están a certa distancia. Bueno, sin máis, temos que avaliar a resposta, é outra das opcións potenciais de mellora que temos que ter en conta. É necesario controlar que se está aportando e canto, hai que apoiarse en caracterizacións para determinar onde están os problemas. Estas situacións que vemos aquí, pois, evidentemente, non son desexables e invitan, evidentemente, a que se a tendencia neses contenedores ou noutros é esa, todos os días, pois a xente xa o ve normal. Entón, o que non tiña moi claro se colaborar, se vai. Esa, polo menos, é a percepción que temos en diversos estudios que desenvolvemos, non? Esta parte tamén parte dun estudio que estivemos a facer, donde avaliábamos un pouco esa resposta da cidadanía
Neste caso estamos vendo unha gráfica que solamente se refire ao estrato rural de Galicia para ver un pouco e cuantificar esa desviación de residuos que pode haber de un a outro contenedor. É dicir, independientemente do problema que poda ser da falta de concienciación, non o sei, de outros problemas varios. Como vemos, dentro con unha produción que evidentemente é sensiblemente inferior á media galega, porque estamos no rural, vemos que as diferencias son importantes. Vemos aí, supoño que se entende o gráfico, os biorresiduos netamente se circunscribirían á bolsa negra, ben, eso está ben, pero, por exemplo, os envases lixeiros vemos que na bolsa negra se estaría depositando o triple que no contenedor que lle correspondería. Isto é así, isto se saca por caracterizacións. Co cal, evidentemente, nos dá un indicador de que isto, polo menos en este ámbito, pode ser que non este funcionando. Hai que analizar a causa, evidentemente, pero isto é unha situación que obriga a replantexar a xestión futura, a replantexar opcións de tratamento, a replantexar opcións de dimensionamento. Vemos aquí tamén a necesidade de avaliar a resposta a través de, neste caso, de enquisas. Esta foi unha enquisa para un concello medio, onde se preguntaban diversas cuestións a xente. É un universo bastante amplio de persoas, non recordo agora en canto estaba, pero daba datos interesantes como os que vemos aquí. Consideraban que era moi importante aumentar a frecuencia de recollida. Se lle preguntaba cantas veces se recolle, pero non o sabían, pero era importante aumentala. Aumentar o número de contenedores, sí, pero usted é consciente de onde ten o máis próximo? Creo que sí. Reducir o número de contenedores, non me quites cousas, non? O sentido da propiedade en Galicia tamén é intenso. Despois nos sorprenderon cousas como, está disposto a pagar só en función do lixo que produza? Sí. Entón entramos en fiscalidade, non? O sea, canto está pagando usted? Non sei, moito. Vale, pero usted está dispuesto só a pagar? Claro. Ben. Estaría disposto a compostar? Aquí non se compostaba. Vale? En vivendas con terreo, evidentemente, con unha disposición tal. Sí. O sea, a resposta deste é un concello, como decirlo, neutro, por decirlo así, mediano, de Galicia, estaban dispostos a compostar. O sea, a intención existe. Ahora, ese pasamos a composteiro comunitario no entorno urbano? Pois tamén. Tipo que está facendo o plan Revitaliza, pois tamén me interesa. E se lle recollemos porta a porta, pois tamén. Se lle advirte, pero a mellor é máis caro, non ten por qué. Non me importa. Pois claro, unha vez que escoitas a xente, pois dis, pois igual teñen razón, non sei. Pero te leva a repensar outra vez. E por último, o tema dos costes, é dicir, hai que atallalos. E a lei obliga a incluir todos os custos da xestión de residuos na contabilización que exista a nivel concello, absolutamente todos, porque senón non se é transparente. En moitas ocasións no pasado non se facía isto e digamos que estaba mesturado ou enmascarado esta cuestión. Simplemente, isto que decía, simplemente amosarvos unhos números que saquei de fontes oficiais, donde se ve a comparativa simplemente de seis concellos, 2 a 2, porque son 2 urbanas, 2 semiurbanas, 2 rurais, simplemente para que vexades canto lles costa explícitamente a recollida. Estamos falando só de recollida, non estamos falando nin de transporte nin de tratamento final, según datos que podían obter de fontes oficiais. Vedes as comparativas, non? Primeiro habitantes, euros por habitante, euros totales que costa esa xestión e porcentaxe que supón ese coste con respecto aos costes totales do concello. Vale? Chama a atención, por exemplo, que nos rurais, tipo Maceda en Ourense ou Taboada en Lugo, que haxa ese desnivel en canto ao gasto, ao coste integrado no total dos costes do concello. Ou chama a atención, por exemplo, o alto coste, entre comillas, a priori, de Lugo con respecto ao resto das grandes cidades, porque tamén é unha tendencia. Lugo creo que pode ser a máis cara, a que máis costa recoller, mellor dito, das grandes cidades. Son datos que eu non coñecía explícitamente, me parecen interesantes que coñezades.
Temos que analizar a eficiencia, hai moitas maneiras de velo, isto vamos a falar de todas. Chegamos ás campañas, é un punto clave estratégico, sempre. Ahora ben, seguimos facendo campañas donde non chegan mensaxes, ou donde chegan mensaxes e non se interiorizan, ou temos que cambiar o modelo de comunicación, non o sei. Bueno, eu penso, teño a miña opinión. Nos levamos tamén facendo ou apoiando a campañas dende fai moito tempo e creemos que deberían ter un enfoque distinto para acadar obxectivos distintos que nos están pedindo. O sea, para o que temos agora creo que están ben, pero nos están pedindo un sobreesforzo, o sea, chegar a outro nivel, colaborar máis, aportar recollida selectiva de distintos materiais e creo que tal vez haxa que mudar este ámbito. Creo que houbo experiencias en outros territorios que plantexaron outro tipo de actuacións e están chegando. Aquí non me meto porque, bueno, Inasi é o que vai a desgranar todo isto da fiscalidade aplicada. Simplemente, bueno, o que se pode chegar a aplicar como bases imponibles poden ser relacionadas con unha tarifa plana, relacionada con metros cuadrados, relacionada co consumo de auga, relacionado co número de residentes, co IBI, etc. Hai distintas posibilidades a hora de aplicar con distintos obxectivos, pero se está a ver en territorios que levan adiante dende fai máis tempo que unha vinculación do pago pola cantidade de tipo de residuo é ao que debemos tender. Vale, entón, bueno, Inasi é o que nos podrá argumentar todo isto. En resultados esperados con a fiscalidade aplicada, deberíamos tender, evidentemente, a potenciación da recollida selectiva seguro, determinación da produción de residuos por vivenda, disminución dos costes de xestión totais, e teríamos que aplicar tamén, deberíamos, exencións ou bonificacións pola colaboración. Por que non? En conclusións, que tampouco me quero estender, non sei nin canto levo. Vamos ben, vale. En conclusións, eu desgranaría simplemente catro partes. A xestión axeitada a nivel municipal é importante non só para controlar o problema, senón tamén para contribuir aos obxectivos. E ollo, os entes locais son os primeiros responsables, os concellos. Eles teñen que derivar a comunidade autónoma cara aos obxectivos estatais. Pode representar un problema, efectivamente, pero ten que interiorizarse. Exemplos de concellos donde, e vou falar así un pouco en baixo, donde os políticos crean na xestión de residuos, traslada esa fe, por dicirlo así, aos cidadáns. E os cidadáns responden. Ahora, políticas desligadas do que é a realidade de xestión de residuos trasladan dúbidas, trasladan inapetencias, trasladan faltas de criterio á población. O sea, que se achaca moito con non, que a xente que non está informada. Bueno, pode ser parcialmente. Entendo unha persona maior que a mellor non ten acceso á información como debería, pero, bueno, veñen xeracións por detrás que o prioritario é a información. O sea, eso existe e se pode usar. Ahora, levémoslo adiante. O sea, creo que non hai excusas, creo. Despois, o que decía, o apoio institucional é fundamental. Hai exemplos de éxito donde a implicación do Concello leva a éxito na xestión de residuos a nivel local. Os concellos deben actuar de xeito coordinado e equilibrado, de acordo a unha estrategia propia. Pódense copiar e pegar, como decía antes, certas expectativas, certas proxectos que se puderan levar adiante de maneira exitosa, pero a estrategia debe ser propia e local, atendendo a túa realidade. Existen ferramentas, como estivemos vendo ata de agora, donde poder basearnos e tirar unha liña de evolución, unha liña de crecemento para poder chegar a eses obxectivos e, por suposto, deberá considerarse todos os custes do sistema. Isto xa están obrigando a que sexa así, o obxectivo de definir e axustar unha fiscalidade apropiada. Isto era o que os quería contar. Non sei se foi suficiente baño ou quedou coxo, non sei. Vos valoraredes despois.